Bueno, pois arrincamos aquí a terceira das xornadas en liña que, dende a sección de Artes Visuais do Consello da Cultura Galega, plantexamos para celebrar, certamente penso que unha celebración, os 30 anos de creación da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, non? Esta terceira conversa, este terceiro encontro, está protagonizado por críticos e comisarios de arte, non? Aparte de desenvolver outro tipo de facetas creativas, pero calquera das tres persoas que nos acompañan desenvolveron diferentes proxectos nos cales tanto mestres como alumnos ou exalumnos pois formaron parte de, bueno, pues de proxectos artísticos ou de comisariados de exposicións. Polo cal, penso que son tres persoas valiosísimas para darnos a súa opinión sobre, bueno, o que foron estes diferentes momentos ao longo da Facultade de Belas Artes. O título deste encontro é Recepción da nova creatividade no ámbito artístico galego, porque precisamente o que queremos é eso, pois, durante un ratiño, pois, falar sobre como esas diferentes xeracións de novos artistas se foron un pouco pois facendo sitio no ámbito artístico galego, non? As persoas que nos acompañan son Susana Cendán, dende que é licenciada en Xeografía e Historia, doutora en Historia de Arte Moderno e Contemporánea pola Complutense de Madrid. Dende o ano 1991 leva exercendo diferentes comisariados de exposicións e crítica de arte. Tamén, bueno, levou a dirección de diferentes centros culturais de Galicia, como Torrente Ballester, de Ferrol, e dende o ano 2000, pois, tamén é profesora de Historia da Arte na Facultade de Belas Artes, tamén imparte asignaturas de Historia e Teoría da Arte na Escola de Diseño Textil e Moda de Galicia, da Universidade de Vigo. Bueno, profesora de proxectos no Máster de Arte Contemporánea da Facultade de Belas Artes, e dende o ano 2017 tamén é profesora de Estética e Historia da Moda no Máster en Diseño e Dirección Creativa en Moda da Universidade de Vigo, non? A parte de levar pois unha longa xa tarefa de investigación artística. Anxela Caramés é licenciada en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, doutora en Belas Artes pola Universidade do País Vasco, traballa como comisaria crítica de arte e investigadora en artes visuais e feminismos, publicou artigos en revistas especializadas e catálogos de exposicións, non? E xa leva, pois, ao longo destes últimos anos, pois, facendo tamén numerosas exposicións en Galicia, non? Baixo o seu comisariado. E Ángel Cerviño, pois, en paralelo á súa actividade como escritor e artista plástico, pois tamén desenvolve unha longa xa tarefa de comisariado de exposicións nas cales, e bueno, un pouco que nos interesa hoxe, moitos de tanto de mestres como de exalumnos, pois son protagonistas desas exposicións, non? Por citar algunhas, pois as que tivo lugar no Museo de Pontevedra dedicada ao noso nunca esquecido Manuel Moldes, outra dedicada a Juan Carlos Román, a Juan Rivas, tamén as mostras dedicadas a artistas docentes da Facultade de Belas Artes, como en plenas facultades 1, en plenas facultades 2, é director artístico do Espacio de Arte Sirven en Vigo, con a que tamén adoitan pasar diferentes artistas vencellados á facultade. En estes momentos, pois, é tamén o comisario da mostra Cultivar Incertezas, Reformular o Espazo, Conmocionar a Mirada, que dentro do CEGAC, tamén eu penso que é unha celebración moi concreta en base á obra de 30 dos alumnos, agora xa artistas, pois que bueno, pois que tamén esa selección de 30 artistas serve para reivindicar estes 30 anos, non? Entón, bueno, o primeiro que quero é agradecervos aos tres moitísimo que quixerades participar neste encontro. E, bueno, e o primeiro que vos quería plantexar é que celebramos 30 anos, quixera que me fixerades unha primeira valoración xeral do que é
a implantación da Facultade de Belas Artes na paisaxe artística galega. Se comezo por Susana, por exemplo. Bueno, pois nada, gracias por a túa presentación, Ramón. Eu penso que, bueno, que a valoración é moi positiva, non? Sobre todo polo que ten de profesionalización da arte dos artistas, non? Creo que o panorama antes da facultade, bueno, quizáis o tipo de artista que sae da facultad é un artista cunha formación técnica, cunha formación intelectual, cunha formación investigadora, non? É dicir, é un perfil quizáis máis completo, que non ten nada que ver, que eu aínda cheguei a coñecer a algún deste modelo de artista que penso que agora xa non é tan visible, estoume referindo a artistas quizáis máis intuitivos, xeniais, histriónicos, bueno, que xogaban o papel de salvaxes, mulleriegos, en fin. Penso que a facultade, afortunadamente, está incidindo nun perfil máis profesional e nunha formación bastante máis completa, non? Que pouco ten que ver con esa, bueno, con ese carácter intuitivo que eu creo que caracterizaba moitos dos artistas, fundamentalmente masculinos, que, bueno, que están aínda no imaginario colectivo, non? Anxela. Hola, boa tarde ou bo día. Gracias polo convite, tamén por estar nesta mesa redonda tan necesaria. Bueno, pois eu concordo con Susana que un dos, bueno, dos factores clave da Facultade de Belas Artes de Pontevedra foi a profesionalización dos artistas e tamén a consolidación dunha estrutura da arte contemporánea en Galicia, máis alá de, bueno, do que é a figura do artista, non? Tamén é certo que coincidiu con ese momento de políticas culturais no Estado español de implanta, bueno, de creacións de centros de arte contemporáneo en casi todas as comunidades autónomas ou polo menos as máis potentes. Entón, supoño que foi unido, non, a esa intención política de digamos de favorecer e potenciar a arte contemporánea desde a formación, bueno, a produción tamén. Nese momento comenzaron a aumentar o número de bolsas e axudas a novos creadores. Coincidiu todo nese momento dos 90, ¿no? Esa eclosión. Bueno, creo que serviu para tecer, bueno, non tecer redes, pero senón como aumentar ou favorecer o que é a situación de arte contemporánea en Galicia, non? Xunto o CEGAC, logo o Marco, outra serie de museos, bueno, pero non me vou a estender máis, porque se poderíamos entrar a debatir outras cousas, máis adiante. Ángel? Sí, bueno, penso que estamos todos de acordo que foi un punto de non retorno, non? De en canto a consolidación do sistema. Ahora non me avance la o CEGA se abriu no 93, prácticamente xusto para recibir a primeira promoción que sale no 94, 95, supoño, se inauguramos no 90. Se consolida tamén o apoio institucional dos 90, cando íbamos ás feiras, pues, con subvencións para galerías, o sea, todo o sistema de becas e de compras institucionais. Chega un momento en que todo isto eclosiona bueno, constituye o sistema tal como foi hasta fai pouco, porque penso que ahora estamos xa en outro momento diferente, moi distinto, como falábamos antes, de contexto, como momento de xusto do final da facultade. O sea, os alumnos que saíron nas primeiras promocións se encontraron con un sistema de recepción, que é do que vamos ao que teríamos que falar hoxe, absolutamente diferente do sistema de recepción que se van a encontrar os alumnos que están salindo nestes últimos anos, ¿no? Solo, bueno, he de puntualizar así, cando falaba Susana
da xeración anterior e tal, bueno, a xeración anterior, pola forma en que lo estaba relatando con esta masculinidade tóxica, sí, sí, que é verdade, é un pouco anterior da anterior, porque antes da facultábamos os artistas do que sería a miña xeración artística, non? Donde había moita xente formada fora, porque non había nada aquí, xente formada en Valencia ou en Salamanca ou en Madrid, e depois había xente, digamos, autodidacta fora do sistema lectivo das artes que estaba traballando. Está claro que a eclosión da... Bueno, que de eso supoño que falaremos máis adiante, a eclosión da muller, a eclosión do xénero como arma política e todo isto é posterior e chega basicamente ca facultade. Pero hai un xermen xa nesta xeración intermedia que a veces se ten chamado sen xeración, que é a xeración que queda entre Atlántica e a facultade. Son, o sea, podíamos dar nomes, pero están na cabeza de todos, desde Berta Cácamo a Isaac Pérez Vicente ou Darío Basso ou Di Matamoro ou Tono Carvajo, esta xeración intermedia que un pouco o xerme. E despois creo que en unha das preguntas que planteaba Ramón está como percibimos os artistas a chegada dos novos, das novas jornadas da facultade, e aí sí que podemos falar, porque realmente o percibimos como unha ola que nos arrastrou e nos, casi nos quita do medio. Mira, quería un pouco tamén que, bueno, aparte desta un pouco profesionalización ou maior, digamos, dominio técnico do que é a propia función do artista, pois tamén que rasgo un pouco así, que como liñas xenéricas, pois considerades como unha principal aportación das, bueno, dos artistas que foron un pouco saindo da facultade, non? Sobre todo do punto de vista plástico, non? O creativo, digamos. Empezo eu? Sí. Comezo eu? Sí, bueno, sí. Pois eu o que vexo é que son artistas que están ao tanto do que sucede nun contexto máis amplo, non? Que coñecen ese arte, que poden viaxar ou que puideron viaxar. Entón, o rasgo que se me ocurre é a multidisciplinaridade, non? É dicir, mostrar esa pluralidade que caracteriza a arte de hoxendía, non? Quizáis as xeracións anteriores estaban máis condicionadas por xerarquías, por considerar a arte desde un punto de vista tradicional, pintura, escultura, debuxo, grabado, e estos artistas, entre comillas, non, que saen agora da facultade, ou personalidades creativas, que penso que é un termo bastante máis apropiado, poisto que do arte non vive ninguén, digo ninguén con coñecemento de causa, ningún só vive da arte, pois... se axustan a ese carácter plural, non? De ao mellor traballar en ámbitos como ilustración, como diseño gráfico, como, bueno, que non se encaixan tanto nesos compartimentos estancos aos que, bueno, podemos estar acostumbrados ou pode estar acostumbrado un sector da poboación, non? Que continúa vendo a facultade pois como esa cociña de artistas con mayúscula, non? E penso que non é en absoluto así. Anxela? Pois, bueno, sobre todo pensando nas primeiras xeracións dos anos 90 e dos anos 2000, porque, bueno, nesta última etapa quizáis tamén é outro tema de debate, non? Nesas primeiras xeracións que son os artistas que, bueno, que recoñecemos como saídos da Facultade de Belas Artes, para mí un rasgo que destacaría é a parte conceptual e o alto interese na teoría da arte, a diferencia dos artistas de xeracións anteriores, pero non só en relación ao contexto galego, senón comparando artistas saídos da Facultade de Belas Artes de Pontevedra con outras facultades do territorio español, pois tamén creo que se caracterizan por esa certa tendencia cara ao conceptual, que logo podemos tamén afondar máis nesta cuestión, porque, bueno, facendo análise máis global das distintas facultades de Belas Artes, no, no Estado español, sí é certo que cada unha ao final acaba tendo un estilo, unhas características que
que bueno, que fan como a marca, non? Dos artistas saídos aí, por exemplo, Valencia, que o doctor en Valencia, o que pasa que así la UPV parece como más de Bilbao. Non teñen nada que ver os artistas desas, se les compara a esta mesma xeración. Os artistas que saen de Valencia, exceptuando algúns que sí que teñen como un interese máis teórico, pero sobre todo centrado en temas de xénero, hai unha gran parte que o seu recorrido, a súa trayectoria, os seus intereses son máis figurativos. Evidentemente, influe polo tipo de profesores que logo falaremos, que dan clase, que imparten clase en cada facultade. Entón, bueno, creo que é unha marca moi característica, non podemos falar de exemplos, porque así parece que estamos falando en abstracta, Enrique Lista, Loreto González Troncoso, Rita Rodríguez, bueno, habería moitos máis, a verdade é que non fixen o listado, pero seguro que Susana tamén. A ver, non estou vindo as primeiras xeracións, logo foron saindo outra, pero bueno, tamén as xeracións máis novas, logo tamén o tema de xénero. A ver, Rubén Ramos Balsa, bueno, hai unha serie de artistas que claramente a súa liña vai por aí. Penso que está moi marcado isto, nos artistas saídos da... De feito, era como unha crítica, non? E que eu escoitei varias veces, é que son demasiado conceptuais. Que eu non estou comentando como crítica, eh? Sei, pero bueno, que sí que eu escoitei como de desprezo, non é que sodes demasiado conceptuais. Eu prefiro estudiar en Madrid ou en Sevilla ou en Salamanca porque aí non se ensina técnica, todo é conceptual. Bueno, en fin. Sí, bueno, penso que o que pasou é un pouco apuntaba Ánxela, que esta foi realmente, creo que non sei se agora xa non é a última, pero foi a última facultade de Belas Artes que se abriu no Estado español, ¿no? Entonces, abriuse de novo, o sea, non había unha tradición como podía haber en Madrid con unha serie de artistas, digamos, de rancio abolengo, o sea, instalados nas cátedras e tal, senón que todo eso hubo que inventar de novo, hubo que inventar con a chegada de novos artistas. Onte, falando con Chelo Matesá, me decía, eu que eu pasei de ser alumna a ser profesora casi sin darme conta, porque era xente moi nova, que xente que estaba empezando prácticamente a súa carreira artística, non empezando, pero estaba nos primeiros momentos da súa carreira artística, a cando viñeron a ser profesores aquí, ¿no? Non sei, profesores de unha altura intelectual, claro, non debería citar a ningún, porque entón iría a deixar fora os outros, pero todos temos na memoria, pois, a Moraza, a Marisa, e a xente que era xa importante dentro do panorama conceptual español como artista, ¿no? Que chegan aquí como profesores. E penso que iso tamén está por aquí na lista de cuestións planteadas polo moderador. Está moi desatendido, desde o punto de vista da recepción, o traballo dos mestres. O sea, non se lle prestou, costa moitísimo, que salvo dúas ou tres individualidades que teñan visibilidade o seu traballo, ¿no? Parece que eles están aquí solo como si viñeran a sacar alumnos adiante, ¿no? Que non teñen outra tarea. E penso que sí, bueno, que así en canto a pregunta inicial, que casi se nos perde ali atrás, que lanzaba Ramón, o cambio máis importante penso que foi a hibridación de, un pouco o dixemos todos, a hibridación de poéticas e de formas de traballar. Pasamos de que Atlántica, pintura, escultura e grabado, a, bueno, a xeración intermedia esta prefacultade onde se empezan a abrirse as funcións, digamos, de xénero artístico. E despois na facultade xa todo eso se convierte en unha mezcla e hibridación con sistemas que ademais ca implantación dos sistemas telemáticos, non? Que ven xa a facer de marmita onde todo isto se coce, se remezcla e se volve a lanzar. Penso que por un lado eso
a hibridación de poéticas, e por outro lado a importancia que gostaria de señalar, volver a incidir a importancia dos mestres, vamos, os mestres artistas, que non eran mestres instalados nunha aburrida que podían, imagino, en Sevilla ou en Madrid, que levan desde o século XIX dando clase, as dinámicas reiterativas e aburridas que pode haber en certas asignaturas, ¿no? Que son difíciles de renovar. Comentabas, Ángel, bueno, eso, un pouco ao falar destas novas linguaxes, como se foron un pouco asimiladas ou entendidas por esas xeracións de artistas anteriores, non? Coméntanos algo sobre ese asunto. Houve certas tensións ao principio de ver como... Tensións non. Penso que o que houve foi que de repente estábamos máis ou menos empezando a abrir camiño, non? A galería, ibas a Arco e tal, e de repente un pouco chegou a novedade das primeiras xeracións, a atención se digamos, o foco se cambiou, non? Se cambiou as compras institucionais, os apoios, os concursos, bueno, todo eso se cambió. Bueno, non pasa nada, porque decir, al final todos sobrevivimos e cada un encontrou o seu camiño, pero sí que se houve ese sentimento de que de repente saía cada ano unha morea de artistas que xa estaban casi os galeristas esperando, ¿no? Na exposición hai casos moi significativos como son os de, por exemplo, Cidrás, Vicente Blanco, que enseguida foron coleccionados, as obras destos dous se compran o 90 e pico, recén aberto CEGA casi, o sea, quero dicir que enseguida empezan a ter unha boa acollida. E bueno, esta certa sensación de que, bueno, tú estabas xa empezando a, cando pensabas que ibas a chegar, pois de repente te pasa un camión pola izquierda, ¿no? Te quedas ali arrimado a cuneta. Pero bueno, eso era toda pura apariencia, tanto a túa quedar, o teu quedarte como o seu marcharse, porque ao final cada un ten que defender o seu traballo en outros ámbitos. Pero non houve, enseguida pues, fomos colegas, amigos e participamos en feiras e en congresos xuntos e sin problemas. E a recepción por parte un pouco dos espazos expositivos, es decir, das galerías, dos museos, ou mesmo da crítica, como a ides entendendo ao longo do tempo. Susana, por exemplo. Bueno, pois eu penso que comparto o que dixo Ángel, non? Que houve un momento en que se primaba demasiado a novidade, a xuventude, e que é verdade que artistas que tiñan unha traxectoria consolidada detrás ou moi prometedora, quedaron un pouco, bueno, ensombrecidos, non? Pero penso que, polo menos ata o 2007, cando comeza a crise económica, despois, bueno, ora xa con isto da pandemia, sí que houve un boom de axudas, de presenza en institucións, facíanse catálogos, exposicións maravillosas, non? Na que tiñan cabida, pois, a maioría dos artistas e artistas, bueno, artistas, refírome a tanto homens como mulleres, eran exalumnos da facultade. Outra cousa é a visibilidade que tiveron fora de non sei quen foi o que acuñou o termo de telón de grelos, non? Outra cousa era a recepción fora, non? En Madrid, en Barcelona, etc. Eso xa era máis complicado e penso que continúa sendo unha tarefa pendente, pero penso que aquí en Galiza houve anos de moitísimo esplendor para que por exemplo, Perianes, que era como un artista que tiña que estar obrigatoriamente en todas as exposicións. E él sí que conseguiu ter unha visibilidade en Madrid e incluso vivir da arte. Ahora da clase tamén. Seino, debe de ser desde fai pouco, pero eu era o único que coñecía que vivía da arte. En fin, que penso que durante un tempo que foi todo, vamos, como idílico casi. Sí, eu tamén penso que foi unha época, bueno, de moito moita ilusión, moito que sí, pero tamén no sentido de fume que se esvaeceu logo, non? Sí que é certo que había moitas axudas, e segue habendo axudas. Sí que se facían catálogos para determinadas exposicións de novos valores, novos creadores.
pero penso que logo non calaba tanto realmente na crítica, que realmente os críticos de arte, que eran de outras eracións, preferían seguir falando de artistas, bueno, xa consolidados, frente a estes novos creadores, que era como, bueno, vale, están aí, teñen o seu circuito, non sei, a mí dame esa impresión. Penso que tiveron que pasar varias décadas para que tamén da Facultade de Historia de Arte, pero tamén de Belas Artes, saíran novos críticos e novos comisarios e comisarias, empezaron a atender un pouco mellor, con máis profundidade a obra destes artistas. É a miña impresión, podo estar equivocada. O sea, creo que máis moito ruido e poucas noces. Conste que tamén hai que dicir que sí que é certo que increíblemente chegaron a ferias como o Arco estes novos creadores, que sí que xa desde rematar a facultade estaban en Arco. E volvo a tesis de antes, que non todos os artistas saídos de todas as facultades do Estado español chegaron a ter esa visibilidade. Si os artistas formados en Cuenca, tamén de corte conceptual, ou en Bilbao de corte conceptual, e logo Madrid e Barcelona. O resto... Anxela, Rubén Ramos Balsa chegou a Venecia, a Bienal de Venecia. Sí, sí, bueno, que Rubén Ramos Balsa sí, tamén é un caso destes que sí que superou o telón de Grelo. Sí, hai algúns... Tanto superou que vive en Tailandia ou en Hong Kong ou non sei onde. Sí, por aí. E tamén é certo que, a ver, pecharon institucións que para os nosos alumnos eran fundamentais, como é o MACUF. O MACUF, as becas do MACUF permitíanlles pues, estar un ano traballando, investigando, despois tiñen unha exposición, cunha publicación, era como unha axuda moi completa. Despois, bueno, tamén a deriva do Marco, non? Que é verdade que se programaba noutro sentido, tamén o Torrente Ballester, bueno, en fin, que pecharon moitísimas galerías, que claro, o momento é o momento que é, entón, eso o condiciona todo. Sí, bueno, penso que sí, que a visibilidade exterior fora do famoso telón é todavía asignatura pendente, ¿no? Ahora mismo, creo que si tú preguntas no sistema crítico madrileño, entendendo madrileño como español casi que, bueno, se queda no Atlántica e pouco máis, ¿no? Non sei, claro. Xente que pode estar máis con moita presencia, non sei, penso en Álvaro Negro, ou xente de Inox, está cunha presencia en galerías e feiras madrileñas, pero moi pouco máis. Tú más dices por aí a Amaia González Reyes, non saben quen é Amaia González Reyes. Uh-huh. Loreto, pero Loreto non sei se estudiou en Pontevedra, me parece que Loreto non se formou en Francia, non? Creo que sí, que non estudiou na facultad. Mira, é certo. Sí, sí. Que, bueno, pues, fixe un traballo para ver para facer a colleita desta exposición e me parece que con Loreto a tiña na lista, pero despois comprobei que no que se formara fora. Está en PM8, non? En PM8. En PM8, non? Está en PM8. Entón, bueno, quero decir que esa asignatura... Hai outra... Bueno, falamos de tú ahora, Susana, falabas de... Do MACUF, penso que o MACUF foi fundamental xa na nosa época e na facultade. Na última etapa, importantísimas as residencias. As residencias do MACUF foron importantísimas. Uh-huh. Penso que Rosendo saliu da residencia, por decir algo, porque é un artista que valoro moitísimo, saliu da residencia do MACUF convertido nun novo artista, nun novo, o sea, con outro arranque, como el moitos máis. E todas as mostras, todos esperábamos o momento da mostra para poder vender algo, porque era casi que o único sitio donde... Logo falaremos de coleccionismo, institucional e privado tamén, porque para falar de recepción hai que falar de coleccionismo. É solo que nos quedou por citar, que estamos aí rondando, e non acabamos de citarla, a Bienal de Pontevedra. A Bienal de Pontevedra, ainda que ao principio estuvo bastante desligada, non? Da xente da facultade. Sí que nas últimas edicións xa participaban moito, de moi diversas maneiras, os alumnos.
E a desaparición da Bienal foi outro dos, vamos, de como se nos van cortando os paus do palafito e cada vez quedan menos, pois a desaparición da Bienal, que cíclicamente sempre se dice habría que volver a poñela en marcha, había que volver tal, a diputación, a facultade, a ver se se xuntan e consiguen concello, tal. Pero bueno, quer dizer que son pezas que van faltando e que realmente hai un déficit de interés por lo que se fai aquí fora de Galicia. Penso que é moi importante. Vamos. E cal sería, porque era unha das cuestións que tiña anotada, e bueno, sacaches agora, porque penso que é unha cuestión realmente importante, non? Esa visibilidade no exterior. É dicir, como se podería traballar ou que se podería artellar para poder chegar a fora cos alumnos. Eu na anterior conversa que foi centrado no alumnado, na que estiveron Amaya González Reyes, José Enducí de Basilisa Fiestas. Oh, aí, verdad? Pois mira, nombrainos sin sabelo. Pois foron os tres e un pouco lles poñía de exemplo, pois eu penso que é unha ferramenta que dende hai uns anos que está funcionando, penso que moi ben no mundo do cine, como é o Agadic. Eu non sei por que non se pode facer unha especie de plataforma, non? Que faga o mesmo que se fai co mundo do cine, cos artes plásticas e visuais, non? Penso que o que hai detrás non sei, ou se pensa que o cine se pode dar moita máis presenza, digamos, en certos contextos, se o mundo da arte é máis complicado de mundo da arte, refirmo o que estamos falando, non? Artes plásticas, é máis complicado, mellor de sacarlle un rendemento, digamos, dentro da sociedade. Pero eu penso que ten que ver co que comentaba antes. O novo cinema galego foi potenciado por críticos de cine que crearon etiqueta e agruparon unha serie de cineastas. Que sí, que hai relación entre eles, que son bons, que pode haber diferencias con xeracións anteriores, vale, moi ben. Pero eso non pasou cos artistas. Tú dirías un déficit crítico. Sí, eu penso que sí, que o problema está aí. Que todo como moi volátil. Logo se poden facer outras cousas, se poden crear pois exposicións de intercambio entre museos e centros de arte de diferentes comunidades, e traer artistas de un lado a outro. Iso é unha cousa que sempre se fixo moi mal, ou non se fixo moi mal. Estamos fartos de ver como se traen exposicións e non hai unha réplica, non? De, bueno, exacto. Estos, tú te levas a este pala. E aquí, non? Exacto. Eso é responsabilidade dos directores dos centros. Sí, totalmente. Estou de acordo 100%. Vale, pues, pero estamos traendo, e non hai unha correspondencia. Eso, bueno, exactamente. Unha reciprocidade. Unha discusión bella, bellísima. E despois sí que estamos sempre, bueno, tú en varias reunións, cas asociacións de artistas, e despois con asociacións de xente que estaba intentando revitalizar isto, e sempre se falaba dunha Agadic das Belas Artes, ¿no? Un sistema de apoios que estuvera un pouco estruturado, porque o Agadic o que fai é estruturar o sistema de axudas, ¿no? Propiciar ou premiar unhos proxectos, esperando unhos resultados, claro. Aí o tema é a palabra industria, ¿no? O tema é a palabra industria. Estás apoiando as industrias culturais. Entón, como estamos falando de producto bruto, estamos falando de sistema productivo. En ese aspecto, penso que as artes non industriais están un pouco descolocadas, non encontran ese sitio, ¿no? Non encontran ese... Bueno, ese acomodo institucional, decir, bueno, apoyámoste a ti para que tú despois vayas a festivales, teñas público, teñas un retorno, ¿no? Que o apoio aos artistas é un pouco pois como un bucle, o apoias para que haxe artistas, os artistas fan máis cuadros, os cuadros que necesitan máis apoio, máis compras, é un bucle do que non acaba de sair. Claro, porque se a día de hoxe aínda hai que estar explicando que os artistas ten que cobrar honorarios. Exactamente. E pagar gastos de producción. Sí, no, tú xa te metemos en el catálogo, dice, vale, gracias, aí poño o catálogo de zapato. Claro.
Pero esa mentalidade de que os artistas non teñen que cobrar por ceder as súas obras, que teñen que ceder as súas obras gratuitamente, é como algo que está moi asentado, non hai forma de cambiálo. E a veces temos que, bueno, é culpa un pouco de todos e de todas, non? A ver, eu cando estaba no Torrente procuraba que, aínda que fose pouco, pois pagar economicamente, pero por unha simple cesión de obra, xa non falo de producción. E me parece que si un literato ou un escritor, bueno, non cede gratuitamente o seu traballo para que o editen, por que un artista o ten que facer? Eu eso nunca o entendín, de verdad. Nunca o entendín. Un bucle maligno, porque como tú non vives desto, tes outro traballo. Entón, como tes outro traballo, non necesitas que te pague por isto. Entón, é un bucle que o demoníaco, porque, bueno, claro, é que non vivo desto porque tú non me pagas, e tú non me pagas porque non vivo desto. Pero non eran todos os que, a ver, había xente que sí, que tiña outro traballo, pero eu coñecín a moitos artistas que en ese momento trataban de vivir da arte e que se prestaban a participar porque, claro, tampouco podías decir que non. Claro. E non lle pagaban absolutamente nada. Entón, eso entra nun bucle, nun círculo vicioso que nos define e que construe exactamente o que temos, que é a escasísima valoración da arte. Despois tamén eu pensaba, por exemplo, unha institución como é a Casa de Galicia, en Madrid, que ten está super ben situada, por que eso pois non se dota dunha programación como é debido, pois pode ser un comisariado anual, repartindo comisariados, pois, bueno, a través de concursos ou que sexa, clara, limpamente e tal, e pode ser un foco de visibilización dos nosos e das nosas artistas tamén, e aquelo que é exactamente, que é aquelo. Non sei se sigue, pois puxen ali, fará 20 ou non sei cantos anos, ou 30. E facían catálogos tamén. Bueno, é un folleto así bastante feo. Pero aquello era como un palacio cheo de fantasmas, bueno, era todo arqueolítico, aquello non nos servía como representación, habría que botar abaixo e empezar algo novo. Sí, exactamente, pero bueno... Sí, pero é unha base ali, unha base. Claro, claro. Non sei. Está claro que ninguén colle as riendas, nin toma iniciativa para, digamos, para apostar por levar esos creadores ou esas novas visións da arte, por leválas fora de aquí. Claro, porque eso se fixera coa xeración da Atlántica, que sí que os moveron por aquí e por alá, pero logo nunca máis. Sí, cando preguntas por artistas galegos, salen os de sempre, que non nos vamos a nombrar, pero salen os que están de sempre, que os que se foron a Madrid, os que se quedaron aquí, xa salen menos e tal, non? Uh-huh. Bueno, é un dos problemas a encarar e a resolver, obviamente. Non sei como, se o superas xa o tiña publicado, pero non teño ni idea. Pero bueno, como inicia, seguramente non hai unha sola solución, non hai unha chave máxica, non, metes aquí nesta chave, senón no, claro. Para levar pequenas accións ou accións, porque hai que ser constantes, e non lanzar hoxe unha publicación, olvidarse o día o ano seguinte, non? Hai que ter un traballo constante. Hai outro hándicap, ahora desapareceron as galerías galegas, salvo PM8, as galerías, quero decir, de proxección en arco, por exemplo, só está PM8, me parece, sí. Non? 30 creo que se quedou fora das últimas convocatorias, que lle fixeron un pouco boicot aí en nos comités eleccións e tal. Nordés creo que non está todavía, non sei se se presenta, non? Pero non hai esa representatividade fora para levar os artistas de aquí a espacios de visibilidade que estén fora de, que estén polo menos en Madrid, se non digo París ou Berlín. Amigo, que me chama a atención é hai feiras do libro nas que se levan o libro galego a diferentes escenarios, o cine que comentábamos antes, pero sigo vendo que as artes visuais parece que están aí como algo completamente afastado da realidade creativa e cultural de Galicia, ¿no? En cambio, outros sectores que tamén protestan moito, que pican moito, pero sí que polo menos se lles colle da man e se lles leva a certos escenarios. En cambio, o mundo das artes plásticas, eu, dende que teño uso de razón, nada.
O que a conclusión que se puede sacar é que parece que consideran as institucións políticas, culturais, que o que crea, configura e dá a marca de identidade galega de cara ao exterior para poder exportalo, pois ten que ver coa lingua. Por lo tanto, son escritores, son cineastas que emplean a lingua galega, teatro, bueno, escénicas que tamén emplean, bueno, música. Para min é evidente que un pouco tamén vai por aí como artes visuais, parece como algo máis etéreo e abstracto que non nos identifica como galeguidade. Non sei, se pode... Pode ser, bueno, non o tiña pensado, pero sí, pode ser. É moi inteligente, está moi ben visto. Pode ser un dos vectores, sí. Sí, está moi ben plantexado eso. Bueno, mira, quería volver un pouco ás diferentes xeracións de artistas que foron saindo da facultade, non? Sobre todo se dende a vosa consideración apreciades algún tipo de cambio en canto a plantexamentos formais, a temáticas nestas diferentes xeracións. Por exemplo, antes Ángel xa nomeou o tema do feminismo, non? Que penso que é un elemento que singulariza a moito da creación que sae desa facultade, non? Supoño que haberá outro tipo de realidades que un pouco foron tamén sumándose aos plantexamentos de cada un desas novas fornadas ou xeracións de artistas. Que cambios apreciades dentro dos diferentes artistas que foron saindo da facultade? Susana, por exemplo, que estás eres das primeiras que ves aí. Bueno, pois a verdade é que si podemos entrar a falar de feminismo, aínda que Ánxela está moitísimo máis posta que a min e estou facendo un esforzo, pero imagínate, aprendín a historia da arte lendo a Gombrich, que non cita a unha soa muller. Entón tiven que facer un esforzo de adaptación no que estou agora, non? Pero bueno, aparte diso, gustaríame destacar que en canto ás mulleres agora na facultade son unha maioría, pero 80% son das alumnas son mulleres, non? Pero esa presenza, esa maioría non se corresponde despois co que sucede na programación dos museos, na adquisición de obra, é dicir, que moitas delas acaban perdéndose polo camiño. A ver, é verdade que a realidade social está aí, é dicir, ao final, a maternidade e todo o que implica, pois, como socialmente está aceptado, non? Que debe de ser un traballo das mulleres e nos cargan toda esa responsabilidade, segurísimo que moitas das nosas artistas acaban sucumbindo, non? E o digo, vamos, sin mala intención, non? Pero é algo que me continúa preocupando, non? E penso que a única maneira de visibilizar esa presenza é seguindo un sistema de cuotas, pero que sexa sincero, é dicir, que non se recurra a cuota porque ten que haber unha presenza imposta de mulleres, senón porque realmente aí esas mulleres se teñen que estar pola súa valía, non? Entón, eso co que, bueno, é un problema que me ou unha realidade que me preocupa, non? E que cada vez máis, non? E que non acabo de entender, sobre todo porque cada día vexo nas aulas a presenza maioritaria de mulleres, non? Sí, que claro, é moi difícil ser nai artista. Moi complicado. Tamén é moi difícil ser nai comisaria. Sí, nai é investigadora, nai é profesora. Sí, eso por unha parte. Logo, por outra parte, tamén está o condicionamento social, non? O como nos teñen educado. Bueno, pois esas inseguridades máis típicas que ti seguramente podes constatar nas túas alumnas. Eu cando traballo con mulleres artistas, como que ás veces hai que animalas, apoialas máis, reivindicalas, facer un coaching, non? Cosa que non sucede tanto con mes. No. Pues hai que parar o ego.
No, e de feito, fíxate nas programacións, non? Hai artistas que tiveron 4 ou 5 retrospectivas, non quero citar nomes, están aí no ambiente, non? E hai outras artistas dos anos 50, dos anos 60, dos anos... que onde están? É dicir, hai unha invisibilidade total, un desinterés e tamén un descoñecemento. E tamén un descoñecemento. Bueno, pero aí... Ah, bueno, perdona. Nada. No. Digo que aí sí que se notou o traballo da facultade, ¿no? Precisamente aí sí que incidiu no traballo de Ángela, no traballo de outras comisarias e comisarios. Non sei se hai comisarios que fagan exposicións de mulleres así explícitas de xénero e tal, supoño que... Víctor Neves, especializado en fotografía. Exacto. Quer dizer, que aí sí que se veu moi claramente o traballo da facultade en canto a visibilidade da muller, non? Porque hai moitas cátedras ou moitas profesoras que formaron os seus grupos de traballo, de estudios específicos de xénero, corpo como instrumento político, e todo o discurso de xénero está moi presente na facultade, e dende a facultade, penso que chegou ás exposicións, non? Que chegou con bastante forza nos últimos, non sei, 4 ou 5 anos de vida institucional. A labor de Yolanda, bueno, creo que hai que citalas, Yolanda. Sí, Yolanda é indispensable. Marc Caldas, bueno, e José Manuel Buxambrán, e ti tamén, Susana. Podes estar nese grupo. Xoanan Leo, bueno, sodes... Sí, verdad, Xoanan Leo, sí. Que falades, o sea, que sí que tamén hai homens falando de feminismo, de cuestións de outras sexualidades na facultade. Eu falaba máis de portas adentro, sabes? O como replantexar o temario, sabes? Para dar cabida ás mulleres dun xeito completo, bueno, que eso é un traballo gordo. Xa sabes que na docencia... que na universidade, a parte de docencia, o que menos se valora, non se valora nada. Entón, poñer o teu temario, non, nun punto de actualidade, de revisión consciente de todo o que pasou na historia da arte e que os libros cos que eu crecí non registraba esa realidade, bueno, un traballo moi, moi, moi... duro, a mí me encantaría que me pagasen solo para iso, non? Pero bueno, eso non vai a suceder. Entón, a veces, pues, me sinto un pouco culpable, non? De non ter feito que quizáis estou empezando a facer agora desde que comecei, non? Que teño como unha débeda pendente con moitas mulleres. Quería preguntarvos tamén, cando traballades con creadores que saen da facultade, dende os vosos comisariados, votades en falta algunha cuestión en canto, digamos, a súa adaptación ao que a realidade, digamos, o que é, digamos, deixar as aulas e meterse a traballar ou a participar do ámbito real, do que pode ser unha exposición, se notades algún tipo de bueno, pues de falta de algún elemento que considerades que mental a hora de, digamos, traballar fora da bueno, traballar no mundo real, ¿no? Ángel? Sí, bueno, penso que non, que veñen, hombre, se eres moi novo, pues ves ca inocencia ou ca frescura da xuventude, non? Pero en principio saben onde se meten, básicamente, porque xa estuveron varias experiencias expositivas, incluso fora, ¿no? Si fan algún intercambio, pouco xa veñen sabendo onde están. Penso que hai quizá a tarea... están desaparecendo as salas de exposicións, entonces non hai salas de exposicións intermedias como había antes, ¿no? Como podía ser en Vigo a Casa das Artes, ou como podía ser a Casa da Parra en Santiago, como podía ser, non sei, incluso o Ferrol ou Torrente, que nos... Bueno, Torrente aparece e desaparece periódicamente dando o noso imaginario artístico. Pasa todo que traballas, despois... Pasa por etapas gloriosas, e de repente afondas, depois volve a aparecer e tal. O meu primeiro comisariado fixo no Torrente, xusto chegabas tú a dirixilo cando remataba. É verdade. Eu sei que sinto moito cariño polo Torrente, pero, bueno... non ten que ver ahora. Es decir, o que están desaparecendo
eses espacios, digamos, de fogueo, ¿no? Tú non podes acabar a facultade e ir ao marco, salvo que o marco faga un urbanitas ou faga unha recopilación de últimas tendencias, ¿no? Entonces, eses espacios que o primeiro podería ser precisamente a la X, ¿no? Dentro da propia facultade, pero podería tranquilamente, e iso falei nestes días con a xente do CEGA, podría tranquilamente haber unha convocatoria anual no CEGA para un artista ou para un proxecto da Facultade de Belas Artes, non? Que unha vez ao ano ou unha vez cada X tempo, cada 6 ou cada 18 meses, un proxecto da facultade se presentara no CEGA con toda a dignidade. E digo no CEGA, e digo no marco, e digo nas institucións, non? Eso serían camiños para ir, bueno, me fun un pouco da pregunta, pero bueno, tamén... Pero que son sistemas de que isto... É importante, porque falando cos alumnos outro día, con Amaya, con Rosendo e con Basilisa, eles botaban un pouco en falta na súa formación cuestións como eso, como preparar o mellor un proxecto para logo presentar en outro sitio... ou temas de facturación, bueno, temas un pouco do que... De acordo, totalmente de acordo. A realidade, entón por eso vos quería plantexar. Pois sí, podo dicir algo, a ver, eu penso que as facultades de Belas Artes, e concretamente a nosa facultade, que está, bueno, nun proceso de... Bueno, a ver como digo, que teria que facer un esforzo para... Ahora concretamente se está redactando o novo plan de estudos, non? Entón penso que tería que facer un esforzo para dar cabida a todas esas cuestións que estades falando, non? É dicir, antes había un máster que desapareceu e nese máster había unhas prácticas. Nesas prácticas que eu as coordinei durante 3-4 anos teñen a posibilidade de ir ao MACUF, de ir ao Marco, entón participaban na montaxe de determinadas exposicións, axudaban na parte editorial, axudaban na parte de asistente, como asistente dos artistas, en fin, que era, penso que unha parte superimportante para a súa formación. Entón, penso que habería que adaptar os plans de estudos para, para poñer un pouco os pés na realidade. É dicir, por que un artista non pode saber, non pode ter uns coñecementos de deseño gráfico? Penso que son fundamentais, porque para defender o seu TFGA teñen que facer unha maquetación, e para facer unha maquetación hai que saber diseñar. Deseño gráfico. E hai varios, e hai unhas diferencias abismales. Hai algúns perfectamente diseñados e outros que son un puñetero. Claro, entón, o que quero dicir é que, a pesar de que esta charla vai... de artistas plásticos, penso que deberíamos reflexionar se só formamos artistas ou formamos un perfil de egresados creativos que poden integrarse profesionalmente en moitas disciplinas. É dicir, artistas sí, pero tamén outras posibilidades que ademais é do que traballa, non? Sí, tamén se bota de menos, supoño que Ánxela tería algo que decir tamén, unos estudios de comisariado, por ejemplo, ¿no? Que se partúa, ¿no? ¿Dónde se estudia comisariado hoy en día? O eres silvestres como son eu, ¿no? Que tú te fas comisario a partir de ver, bueno, de ver exposicións, de estudiar, de a tua propia formación autodidacta, ou te formas fora, porque non hai unha capacidade formativa aquí para este tipo de... Bueno, Buxán imparte unha asignatura que é proxecto expositivo, que tamén a impartía de unha máster, entón xes falaba un pouco da historia das exposicións dos principais comisarios ao longo do século XX. É dicir que, a ver, non era unha formación moi completa porque era... É iso? Un tempo... Nada. Que era un tempo limitado, porque claro, era nun cuadrimestre, pero bueno, algunhas nocións sí que tiña. Vale, sí. Bueno, falaba dunha especie de titulación ou de unha especie de máster ou de algo así. Era un máster, pero ¿no? Desapareceu da... O de María Luisa Sobrino, ¿verdad? Sí, pero claro, sí. Ligado a historia. Tampoco estaba centrado específicamente en comisariado, pero bueno, sí, como que quería complementar o plan de estudos de historia de arte, enfocando máis a crítica e, sí, máis a arte contemporánea, porque claro, a Facultad de Historia de Arte pois tamén teria que remodelar bastante os plans de estudos e adaptarse máis ás novas necesidades ou polo menos a especialidade de arte contemporánea que houbera unha pouca un pouquiño máis
Facilmente ser rede entre a Facultade de Historia de Arte e Belas Artes e poder facer proxectos entre estudantes de ambas facultades e que empecen a facer prácticas como comisarios de artistas, por exemplo, ou como crítica de arte de outros artistas estudantes, porque eso, bueno, que eu saiba, ao mellor me equivoco, non existe. No, hay muy poquísimas, viven de espaldas totalmente las dos facultades. Bueno, hay sí, un papel claro, de... estar en ciudades diferentes no se mezclan, es un gran error. A ver, verdad que... Pero bueno, a veces los responsables somos los mismos, los profesores, ¿sabes? Que vemos como con desconfianza, y me meto yo, pero no debería meterme yo en ese grupo, que vemos con desconfianza a los historiadores, parecen los intrusos. ¿Sabes? Os sentimos sí, como sí, totalmente, tal. Totalmente. Y os historiadores, porque eu estou, a ver, eu, o meu departamento de Historia da Arte, en Ourense, e dou clase en Belas Artes, en Ourense son un extraterrestre, demasiado artista, e en Belas Artes son unha historiadora moi pouco artista, e a veces incluso pouco capacitada para dirixir TFMs e TFGAS. Esa é a realidade. É dicir, estou en terra de ninguén. E eu dirixí concretamente un TFM que foi un comisariado dunha rapaza que veu de historia e fixo o máster en Belas Artes e quería facer un TFM teórico, bueno, teórico práctico, e bueno, movimos todo e bueno, saliu nos fenomenal porque puido facer un comisariado na sala X, super interesante, non? Eso foi, claro, un aprendizaxe, porque na sala X é traballar por amor a arte, decir, tens que buscarte a vida casi de pé a pá. E, bueno, por que non facer máis experiencias dese tipo? A mí me parece que suma e non que resta. Sí. Pero é unha cuestión de abrir mentalidades. Sí, hai xente, conozco, hai xente na Facultade de Historia que está en esa línea, pero son a nivel personal, ¿no? Moi de iniciativas personales. Está traballando con Miguel Anxo. Miguel Anxo, sí. Miguel Anxo e con Natalia Poncela, as que son... poden servir de vínculo entre as dúas sí, institucións. Non podemos deixar esta conversación sin louvar e sin, bueno, acordarse do traballo durante décadas de Marisa Sobrino, ¿no? Do traballo que fixo Marisa Sobrino. Non falas con ninguén que este hoxe facendo alguna curadoría ou algún traballo crítico aquí que non houbera tido en algún momento unha relación cos másteres e co traballo de Marisa Sobrino. Vamos. Incluso eu lle debo no último ano de carreira me propusera facer o traballo de, bueno, da asignatura que era novos comportamentos, bueno, novos, que era arte a partir dos anos 60, pois me propuso que investigara sobre arte feminista, concretamente sobre Jenny Holzer e Bárbara Kruger, e, bueno, outras dúas artistas, e a verdade é que aí foi a primeira vez que me puse a indagar e a tirar do fío e xa me quedei. Bueno, pues mira, mais, o sea, mais non se pode decir. Si fixo eso contigo, xa está casi todo dito. Sí. Como ves, Ramón? Ben, mira, a última cuestión que vos quero propoñer xa para rematar é un pouco falar un pouco do hoxe, da actualidade, non? Polo voso contacto cos diferentes axentes que forman parte da facultade, como valorades actualmente a súa saúde? Seguen saindo as xeracións? Un pouco como vedes de cara ao futuro o que é a Facultade de Belas Artes de Pontevedra? Susana? Outra vez? Outra vez, sí. Bueno, pois eu creo que a cuestión, e perdoa Ramón, que xa non é tanto que sigan saendo vos e vos ou creadoras, sino que haxe un tecido cultural, non, que bueno, de coleccionismo, de galeristas, de institucións, de axudas tamén que lles dé unha acollida e unha visibilidade, non, que de alguna forma que falábamos antes, non, que lles axude pois a comezar a camiñar por este mundo tan complexo, non? E que evite pois que moitos deles pois queden polo camiño, sobre todo, e eu volvo a repetir, as mulleres artistas, non? Entón falaría máis de tecido que de que de vos ou boas creadores, que por suposto, claro que os hai, porque a ver, eu dirixo TFGs
Vou a tribunales de TFGs, Ángela tamén participou, non sei se Ángel, se vos invitaron. Sí, tamén estuve en algún, sí. E penso que aí, bueno, non todos son maravillosos, pero sí que podes ver un pouco o potencial, non? É un traballo de investigación, un traballo de creación, e realmente, penso que o nivel é moi... Bueno, é un nivel que está ben, un nivel elevado, cousas mellores e cousas peores, pero o problema é que pasa despois con eles, non? E aí é onde entran en xogo outras circunstancias que, desgraciadamente, nós non podemos... Bueno, penso que non podemos facer moito. Sí, mira, respecto a isto, quería contar algo para incidir na importancia de... Bueno, de crear rede entre a Facultade de Belas Artes e... digamos, os axentes culturais como comisarios e tamén os museos, pois gracias ao convite de participar como tribunal nunha serie de TFGs, coñecín a varios artistas recén titulados con unha obra moi interesante sobre temas de xénero, que logo os seleccionei para mostrar alén dos xéneros, a pesar da súa xuventude, que eran traballos, bueno, pois, digamos que estaban están no inicio da súa carreira artística, pero me parecían relevantes como para estar presentes no marco. Entón, creo que por eso sí que é importante sair, non? De simplemente o que é a estrutura da facultade, seguir xerando esas pontes, non? Esas redes, sí. Porque esa é a maneira de darle visibilidade aos artistas, claro. Que teñan recorrido, non? Que podan expoñer, que se poda, pues, bueno, coñecer a súa obra. Claro. Ángel, sobre sí, o momento... Sí, que decía antes, non sei se estamos off antes de comenzar a gravar a charla, penso que sí que temos un tecido artístico na propia facultade extraordinario, vamos, eu decía que a exposición desta do aniversario que no CEGA, que está ahora no CEGA, se podría colgar en calquer museo do mundo que tenga o nivel, vamos, de soportar calquer público, calquer sistema de recepción. Ben, é verdad, sin embargo, que, por exemplo, moitas das artistas, e casualmente estou pensando en varias, dúas ou tres mulleres, da exposición e das últimas xeracións están fora, están traballando fora de Galicia, fora de España basicamente, están traballando en ámbitos non artísticos con moitísimas dificultades para sacar adiante o seu traballo, vamos. Quero decir que son obras que están aí, obras importantes e obras que, bueno, que tú dices, bueno, aquí hai material para que isto siga crecendo e tal, e sin embargo están traballando, bueno, pois de diseñadora, non sei, outra non sei de que, outra de enfermeira, quero decir que están buscándose o sustento fora do ámbito artístico, porque efectivamente non falamos do contexto, pero o contexto ahora é desastroso en canto á supervivencia dos proxectos artísticos, non? Como decía Susana, non conozco a ninguén que viva desto, pois non sei se ninguén ou ninguén más un, pero por aí anda o asunto. Dos que están agora na exposición, pois un ou dous podían vivir. Que viven da arte, sí. Bueno, supoño que sí, polo menos non lle conozco, ou viven da arte ou son ricos heredeiros de familias nobres de algunha vila, non sei. Pero decir que non están facendo outro tipo de traballo. Bueno, moi ben. Bueno, pois, moitísimas grazas aos tres. Penso que, bueno, quedaron claras as vosas impresións sobre estes 30 anos da Facultade de Belas Artes. E o gallá, bueno, pois sigamos vendo moitos máis traballos e vos sigades tamén vencellados a este mundo da arte. Moitísimas grazas aos tres por participar. Bueno, gracias a ti pola invitación. Ata a próxima. Gracias. Gracias.